Estou aquí con o meu tío, que foi pescador de mar, e nos vai enseñar algúns artiluxos de pesca. Este, por exemplo, este é a parra baliza, é o que máis se usaba, había máis, pero é o que máis se usaba. E despois, este daqui, así de color de pez, era para as fanecas. Hai máis, pero si máis tiña. E este é para os buxos, non sei como é en castellano, pero chamanlle así, están nos puertos, é iso. E este que tengo aquí, este é para o salmón. O salmón tamén subo ao mar. E este para pescar, como facía? Este enganchas aquí, coa seda desta caña, pois enganchas aquí na seda, e tírase, e vas recollendo, e isto dá voltas, e parece como un moscón grande. Facendo como un pez, fai como un pez, isto, pero dá voltas así. Cando ven a auga ves tirando por ele, fai así, parece como un moscón grande. E este, para a faneca, pero así, e fai así, como se for un pez pequeno, e come, ondulea. A tirar coa seda, ondulea. Este leva outro, méteselle aquí un chisme de plástico que é como unha... fai unha forma de pez. Podense cambiar varios. Este tamén dá voltas, que ten aspas, e fai como un pez. E cando ven, engancha aquí nos ganchos. E iso vai todo nesta caña aquí na seda. Pois así colles e tiras, e vas tirando polo carrete, vas recollendo, e se engancha, só notas aquí a recoller. Ti ibas de día ou de noite a pescar? Eu iba case sempre de día, de noite non me fun. E isto, hai un que lle chaman unhas potas, ten varios, é parecido isto, pero non é con isto. É para de noite para ir ao calamar, pero eu nunca fun.